Queríamos que o primeiro acto desta sede estivera ligado á economía. Eu síntome feliz hoxe por coñecer de primeira man todos estes proxectos. A maioría deles teñen nome de muller e iso encántame particularmente. No noso país, en España, en Galicia, na provincia de Pontevedra, está habendo moito emprendemento, de moitas ideas novas, novedosas e que respostan ás novas demandas da sociedade. E queríamos, non, iniciar así a apertura desta nova sede, falando delas e deles, das emprendedoras e dos emprendedores. Moitas gracias, eu compraría todo o que hai aquí.